Bueno, iniciamos unha sesión máis das que leva a cabo a directiva do Estradense este ano, centenario. Hoxe visítanos 3 xogadores da plantilla, da primeira plantilla, e 2 ex-xogadores con moita fama, por certo. Vou a presentárvolo xa. En primer lugar, de izquierda a dereita, Miguel. Alguna semblanza sobre el diría que técnicamente super, dorme o balón cando quere, en son precio. Acabo de ver o partido do domingo pasado e, bueno, entre ele e Brais Vidal, pois dixeron bolillos no medio campo. De Porúa, tamén outro centrocampista, pero quizá máis avanzado. Exactamente, pois falamos, pero non sei o lugar exacto, boteu. Técnicamente tamén moi bo, visión de xogo, e o mellor podes sorprender con driblar a 3 e meter un gol. Quedamos todos a luz. De Elías, pois, todo me sorprendeu de Elías. Eu creo que Elías tamén é outro, como os 5, outro bo centrocampista. Está xogando atrás, empezou de lateral e de central, pero creo que tes algo escondido aí, porque che vin detalles de arrancada con velocidade co balón e algún gol que vamos, esto na defensa non pode ser. De Vicente, pouco se pode dicir, xa ven sendo unha leyenda no Estradense, son 19 anos, creo que se baches aquí. Vou dicir algo que dixo unha vez, que valía a pena pagar unha entrada por ver a Vicente xogar. Con eso xa digo todo, non? E de José Ramón, pois tamén o conocí bastante ben, estuvo aquí en varias etapas, quizá na posición ao mellor un poquinho máis avanzado que no centro do campo, cerca máis do gol, non? Pero, bueno, exquisito. Creo que todo tendes en común, todos, que tendes unha boa técnica. Eso de xogadores do puesto máis difícil para min do que hai nun terreno de xogo, que é estar máis ou menos no centro do campo, porque onde se crea é onde se destruye todo. Bueno, unha vez dito isto, pois, xa que sodes tan técnicos, como digo eu, pois vamos a falar un pouco sobre a técnica, para que nos vexa. Dime que é a técnica, Miguel, empezamos por ti. Pois, son as accións que fai un xogador que é capaz de dominar o balón con todas as súas partes do corpo. Bien, sí, con todos os que marca o reglamento. Non porque chamamos, pero bueno, efectivamente, esa técnica pode ser individual ou colectiva, non? Sí. A mí preguntara por lo que xa que chupa un pouco. Eu son máis da individual que da colectiva. Pero sí, bueno, eu creo que a individual, pues, bueno, son aquelas accións que fai un xogador por seu beneficio propio, e a colectiva, pois, son diversas fases ou diversas accións que fan os xogadores, pois, para beneficio do equipo. Moi ben. A Elías, vame preguntar polos fundamentos técnicos no fútbol. Importante el control, el ir de cabeza, a mí no me gusta nada. Como é? Non gusta nada. Despois Construir la pelota pegada al pie, todo eso. Bien. Hai algo moi importante que lo vemos en los entrenamientos. Hai niños que nacen, parece que nacen para jugar al fútbol, ¿no? Sí, parece que tienen un don. Parece que tienen un don. Y eso se mejora todo, pues a base de entrenamiento, digo yo. ¿No? El que no nace tanto para eso, pues a base de entrenar, pues aprende mucho, ¿no? Sí. Bueno, que é un sistema técnico, Vicente? Bueno, eu creo que é o estilo que ten cada futbolista. Ao final, a nivel individual, pois, ao largo da súa vida, pois, adquire uns conhecimentos, un aprendizaje, pois, ao final, eu creo que ese é o nivel técnico de cada un, pois, que falamos de golpear un balón, pois, como colocas o pé, a forza que lle das, según de queiras desplazar, os controles que faz, que sean orientados, pois, se axudan moitísimo no xogo, pois, ese tipo de cousas.
Sí, todo eso que estás dicindo é porque estou pensando ahora en o desplazamiento dun balón a 50 metros. Un centrocampista de tal, de élite, pois pega e poña ali o trío, non? Saber calcular a forza, o impacto, o balón por onde tens que golpear, a superficie en pé, bueno, Sí, todo eso, pois eu creo que Moi ben, e a José Ramón vamos a preguntar que é a tecnicidade sobre o carácter técnico. Non, a ver, eu entendo que o fútbol son tres partes, fundamentalmente, que ao final é a técnica, a táctica e o físico, non? Perfecto. O físico ao final é o desarrollo físico do xogador, a fortaleza, a rapidez, máis cousas. A táctica é a situación do xogador con respecto ao rival, o xogo, e depois a técnica é o que falamos agora, a facilidade que ten un para controlar, para pasar, para disparar. Entón, que lamentablemente creo que ahora mismo ocupa quizás o terceiro lugar. Sí, sí. Ahora mismo creo que tal como se está desenvolvendo o fútbol, quizás o físico e o táctico están un pouco por diante da... Eu penso. Sí, sobre todo físico, porque Sí. non veo máis que cada día cando vedes un partido de Copa, un de primeira como un de segunda B, e físicamente, Os partidos son moi Son igualados. moi igualados. Porque ao final tácticamente están preparados, físicamente están moi ben preparados e os partidos complícanse Sí. moito. bueno, outra cualidade que tamén non dixen, e que eu quero decir, é que todos tedes ese parecido, sobre todo é a inteligencia que tendes no medio campo, Sodes xente, así como sodes inteligentes para salir ao paso de calquer obstáculo que se vos presente, tamén sempre me quedou algo aí raro nos centrocampistas, que algúns non son moi sacrificados para entrenar, para a hora de entrenar. Aquí sí que non por moito nunca, porque como ameneades tanto, pois parece que dai. E logo había outra cousa que de vos, non me acordo agora, que me chamaba a atención tamén, que era o ir de cabeza. Porque o centrocampista que colle o balón e fai con el diabluras e de cabeza costalle, non eres alto e seguirías ben de cabeza. Non. Non ibas, bueno, dales máis razón en mí logo. Sí. Totalmente, pero eu penso que basicamente por eso, porque gustanos tanto ter o balón que ao final damos menos importancia a outras cosas que teñen igual importancia. Sí. Posiblemente máis algunhas, pero penso que Pois chamou máis atención eso, o da cabeza e o do físico. E cando tendes que ser prácticamente os mellores físicamente no campo, porque sodes os que máis bregades, a xente do medio campo, Eso é o que eu penso. Vamos a facer alguna preguntita a Miguel. Da primeira vez, de onde viñas da primeira vez que se fichou aquí no Estradense? De onde procederías? Viña do Xuvenil de Pontereas. Un ano complicado, pero que xoguei, que o que quería. Chamoume Uzar e Maistoño, non houve moitas dúbidas. Conocíante? Si, eles si. Eles conocíante. Bueno, ahora mismo estás entrenando a pequeniños. Bueno, pequeniño, No, cadetes B, cadetes. juvenil. Juvenil. Bueno, digo, debeche de gustar entrenar. Si, Notasche na cara. está guai. Entonces, a pregunta desviva. Cando termines de xogar, irás por aí, teu camiño irá por aí. Ainda me queda moito para acabar de xogar, pero probablemente. Si, algo que me gusta. É que che gusta. Vale. Vamos a ver, por rúa, eu non sei onde vienes por rúa. Eu daqui, o sea, aquí vindo de Lugo, De Lugo. do Polvorín. Aí do Polvorín. Pois non lo sabía, non? Cando viñeches para aquí? Para 5 anos, 6. Tamén se ficharon os mismos... Bueno, comigo falou Alberto Mariano, foi o primeiro que falou, conocía. que eu viña dun ano moi malo en Lugo, que non xogara casi nada. Bueno, falara con el un día, a verdade é que despois dese día xa fichara aquí. Bien. Bueno, unha pregunta que me trae así, estou un pouco intrigado contigo. Cal é a posición que máis che gusta a ti no terreno de xogo? Porque eu vinche xogar xa por bandas, no medio,
en varios sitios. A ver, a mí o que máis me gusta é xogar por detrás do delantero. De media De media punta. punta. Sí. Que pasa? Que, bueno, teño, ou sueleme dicir que teño a virtud de que desde pequeno xoguei nas dúas bandas e por detrás do delantero. Entonces, podo me acoplar perfectamente a calquera das tres posicións. Pero, bueno, sí que é verdade que onde máis cómodo estou é de media punta. Vale. Sí, eso na grada, aí nos corrillos que temos na grada, temos ese comentario, sabes? A veces. Outro día, pues, dixemos, non, debe de xogar mellor aí porque acaba de marcar un gol que a izquierda vindo da dereita. Que é raro tamén. No, Marcar o gol. Eso sí. Bueno, Elías, tú te iniciaste no Santa Mariña, Sí. con gente moi conocida, con compañeros, era desde niños Sí, no, ainda, vale, bien. y jugaste con Brais Sí. Méndez, Con con Pino. eso, con gente importante. Y estuviste en muchos equipos. En el Pontellas, en el Choco, Arandino. hiciste una aventura en Arandina, en Aranda del Duero. Contame por qué foches dar a Aranda del Duero, porque fai un frío tremendo. Pero se vive bien. ¿Así vive bien? Sí, sí, está contento allí. ¿Y qué tal? No, muy bien, la experiencia muy bien. Sí. Sí, la verdad que muy bien. Estábamos por la mañana, por la tarde íbamos al gimnasio, estábamos tranquilos y muy bien la experiencia. Bien. Bien. ¿Eres algo aventurero? Un poco, Un poco. sí, nunca, Más entre los... gusta ver la experiencia. Vale. Y... ¿qué es lo que más te apasiona a ti en el fútbol? El fútbol. El fútbol en sí. Sí, el fútbol, sí. Sí. El fútbol, sí, me encanta, me encanta. Desde pequeño ya, con mi padre, jugando en casa, por ahí, en el parque, en todos lados. Siempre iba con la pelota en la mano y a jugar. Vale. Bueno, Vicente, vamos a ver. ¿Qué sentiches cando a primeira vez puxaches a camiseta do Estradense? Eu ido recordo, Bueno, fai moitos anos. Vale. Creo que non. Sí, sí, eu recordo. A ver, para min daquela pues, era un orgullo salir de juveniles de Do Callobre. Callobre. Para min, pois, o equipo de referencia da Estrada era o Estradense. Eu tiña ilusión de xogar ao Estradense. Tampouco nunca me planteaba de xogar en equipos de moito nivel, nin o objetivo era pois, intentar xogar ao Estradense, deron a oportunidade de empezar a entrenar aí. Bueno, fixeron como unha selección dos que pasábamos juveniles e me Sí. colleron bueno, recordo esa primeira temporada que foi en primeira regional. Foi moi bonita tamén porque logramos ascender, viña de un ano anterior un pouco así complicado, que se descendera cando non se contaba, pero bueno, foi un ano de transición que se ascendeu rápido e a verdade é que a ver, teu bons recordos. Vale. E de que estar máis agradecido? Porque hai moitísimas cousas, seguramente, Sí, dentro do fútbol. ao final, durante tantos anos, pois, hai moitas cousas que lle agradeces ao fútbol, pero bueno, eu ao final quedaríame co cariño da xente, sabes, que te o respeto é o que te valoran moita xente por representar o Estradense, por cousas que fixeches polo club, Sí. que te agradecen, e ao final iso creo que vale máis que, sabes, que moitas outras cousas. Sí. Bien, José Ramón, estuveches en 3 etapas aquí. Eu non recordo a primeira etapa como foi. Con este. Con Vicente. Foi en primeiro. Eu non estaba, Cando se puxa a súa camiseta por primeira vez tamén puxen eu. sí, eu non estaba aquí, por eso che pregunto. Sí, sí. Pero como estuveches en 3 etapas? Non marchaches? Marchei... Por outro equipo? Non. Por Compostela, non? No, marchei primeiro por Negreira, Hai o Negreira. sí, logo volvín, estuve outros 3 anos e marchei por Compostela, e logo xa volví, ao final estuve 9 anos en 3 etapas de 3 Sí. 3 anos. Vale. O do Negreira agora acórdome, foi mal. Mira, fai bastante que deixaxe o fútbol, xa fai uns anos. 7 ou 8 Sí, anos. non xogaches en máis nada, ou sí. No, Pero quedaches tan tirado. non fixen nada tampouco. Iba a preguntar por eso. Sí, casei no deporte. Si botas de menos, si tes uns anillos, si foches a veteranos. No, nada. estou en veteranos, pero tampouco. estás en veteranos. Sí, pero non vou moito. Non é serio, non é serio. Eu non son serio. Ele sí, eu non. Vou pouquiño.
Vale. Bueno, sí, boto de menos. A verdad que ao final estar cos compañeiros, Sí, hombre, e competir o domingo, ao final é o que... Entrenarse para a semana, bueno, No, eso xa non. bueno, O sea, pero eso, o resto de si a competición e eso sí que se bote de menos. como foi a túa experiencia en Sarria, Fío? Porque frío fai moito, Sí, frío bastante, a verdade que sí. E que tal? Ben, en nivel colectivo, moi ben. Fixemos playoff no primeiro ano da Sarriana Sí. en terceira. Penso que tiñamos un equipo moi bo, con dos mellores adestadores que había na terceira. Individualmente moi ben, xoguei todo e a verdade é que moi contento, moi agradecido. Moi ben. Corrúa, tamén tes outra experiencia ti, el en Sarria e ti en Villagarcía. Tamén foi positiva. Sí, a ver, foi a experiencia positiva porque foi, digamos, o equipo que me deu a oportunidade de xogar nunha categoría maior. Os resultados, pois bueno, foron os que foron, descendeuse, pero bueno, de todos, como digo eu, de todos aprende, e creo que me sirveu para ser un xogador diferente, no sentido de máis maduro, porque ao final vives unha situación que eu, digamos que ainda era xoven, ainda sigo sendo, pero bueno, máis xoven, e bueno, encontraste nun vestuario de xente moito máis veterana que ti, que está nunha situación complicada desde a primeira xornada, por decirlo así, de aí abaixo, que ves que non dá salido, entonces, bueno, de todo aprendes, é unha experiencia positiva nese ámbito. Sí. Bueno, estuvechedes a punto de salir, Sí, ao final o último mes sí que é verdad que, digamos, como que se apretou un pouco máis, estuvemos aí a punto, xogámoslo todo na última jornada, pero bueno, xa viñamos cun lastre de atrás moi grande que ao final era moi complicado. Bien. Elías, ten algún ídolo? Sí, Tes sí. alguén que te guste? Tengo varios, pero gustar, me gusta Iniesta. Iniesta. Sí. Sí. Iniesta o Xavi, ¿no? Iniesta, Esos que Xavi, me el baloncito por allí. Sí, Pablo Aimar, sí. Hizo el domingo el otro. Sí, algo parecido, sí. Y eres del Estredense. Claro. Claro. ¿Y de qué más eres? Además del Estredense. Del Depor. Del Depor. Sí. Somos dos, ya. Sí. Mira, y luego, ¿por qué del Depor? Siendo de Mos o de la zona de Vigo. Porque mi padre llegó de Argentina y se fue a vivir a Coruña. Luego vinimos mis hermanas, yo, mi madre. Y el primer estadio que pisé fue Riazor. Y me encantó. Y eso te quedó Y grabado. ahí me quedó grabado y todo. Eres pequeñito. Sí, el pequeño. Claro. Bueno, vamos a ver a Vicente. Un día bonito para ti, ¿qué sería, Vicente? Así, rápido. Un día bonito, pois Pues, levantarme un domingo que non sei de traballar. vamos a ver. Pois nada, estar cas nenas, ca familia, comer en familia, e despois, por exemplo, vir ver o Estradense que gane, pois eso xa para min xa é un bo día. Para mí tamén, maravilloso. Bueno, vamos a ver, José Ramón. Practicas algo máis? No, se me xa que Créeme, practicas. me fai 7 anos. Bueno, Aí te reía por... desde a distancia, como ves o Estradense desde a distancia? Pois moi ben. Moi ben, sí. Gustaríame poder vir máis. Vin outro día a ver o partido contra o Gran Peña. Sí, carai. Bo partido, Sí, bo O Gran partido, Peña sí. xogou moi ben tamén. Sí, sí. Gustaríame poder vir máis, pero bueno, ao final, familia, que esas cousas sempre ocupan de tempo. Sí. Pero bueno, estuve enterado por Luzal, falo moito con el, máis ou menos informe un poquito de como están as cousas. Entonces, bueno, intento seguirlo sempre que podo. Aparte agora o corpo técnico tamén son antigos compañeiros, bueno, interesaste un pouco máis, non? Se que está esa xente aí, a directiva Sí. ou no corpo técnico que son amigos, pois estás un pouco máis interesado. Sí. Así que sempre que podo, pois falo con Gonzalo e contame un poquinho como están as cousas. Bien. O sea que estás ao día. Sí, máis ou menos sí, máis ou menos sí. E vamos a facer unha pregunta máis. Miguel, soñabas algo de pequeno que a estas alturas non cumpliches? Ou si cumpliches? Pois cumplir, sí, cando estaba no Celta, pois facer a pretempada con o primeiro equipo e compartir o vestuario, o campo con Iago Aspas, con Brais Méndez, Denis Suárez, Santi Mina e toda esta xente, te impacta ver realmente lo bueno que puede ser un jugador. E al final compartir o vestuario con ellos para mí fue
lo mejor que pase a nivel deportivo. Pois bonita historia, sí señor. Todos queríamos facer o mismo. Compártelo comigo. Bueno, estás disfrutando a tope ou aínda non, por lugar? Sí, eu creo que este ano sí que levaba, digamos que tempo, bueno, sobre todo o cuerpo técnico sabio, bueno, os compañeros tamén, levaba tempo que sí que non era, pois, creo que desde a época de Mariano, non estaba disfrutando como me gusta a min realmente o fútbol. Sí. E sí que é certo que este ano, pois, eu creo que a confianza que nos está dando o cuerpo técnico a todos os xogadores fai que creo que estamos, se esa pregunta faz no vestuario, creo que todos che van dicir que sí, e que eso, que levaba moito tempo ao mellor sin disfrutar como este ano, e creo que todo está salindo mellor do esperado seguramente, pero que bueno, que cando estás aí, pois disfrútalo moito máis, vívelo moito máis, e creo que co vestuario que temos, pois é maravilloso vivir esta experiencia na situación na que estamos con todos eles. Pois é certo. Nos disfrutámoslo desde fora que non te das idea. E dirías, vamos a la primera pregunta. Yo te pregunto, ¿cómo te definirías tú? Digo porque, a ver, empezaste de lateral, de central. Sí, ahí de lateral empecé en el Celta, luego empecé de central y entre los equipos empecé a jugar central. Claro. El año pasado también estaba de central, algún partido de medio centro. Pero a ti, ¿dónde te gustaría jugar? Delante de los mediocentros, media punta. Media punta. Sí, pero todos somos media punta. No, pero donde me ponga Manucci, intentaré hacer lo mejor posible y... Ya te entiendo. Pues yo te vi algún partido, te digo esto, porque vi algún partido que tenías destellos de una velocidad con balón terrible, de marcar gol en alguna jugada, que fai de defensa. Sí. No, preguntábame. Pero bueno, bien, y vamos a ver a Vicente. A Vicente e a José Ramón, es la misma pregunta. Algo que vos quedou na mente, algo que quedou aí marcado na vosa memoria, eu refiero ao mostradense. Bueno, se fora como él, no Celta ou tal, pues tamén lo comentamos, pero que vos quedou aí? Algo na memoria, algo importante. No, así a bote pronto, pois sí, a ver, a nivel deportivo, pois os ascensos, 3 ascensos creo que vivín, pois recordo está moi ben a fase de ascenso que xogamos a segunda red, tamén sí. Para min foi unha época moi bonita e que aparte nos pillou nun momento moi bo de fútbol que todo sí. Tíamos, eu creo que ese ano tíamos moi bo equipo e pillou nun momento da temporada que xogábamos moi ben e disfrutábamos todos xogando. E despois xa a nivel personal, pois a ver, quedome pois eso, que a cantidad de conocidos que faz fútbol tanto durante tantos anos, tanto directivos como compañeiros, entrenadores e todos. José Ramón? Non sei, momento puntual non teño. Quedome eso, tamén, os momentos dos ascensos, que sí, al final é o que queres conseguir, non? Pero a min eu que dixen antes, o que boto realmente de menos é a convivencia cos meus compañeiros. E botarán sempre. Sí. Porque eso queda aí, ahora só nos queda recordar. Sí. Al final, cando estás, igual non eres consciente de que che vai pasar isto, sí. Pero cando deixas, sí que daste conta que esa convivencia de día a día, porque prácticamente día a día, pois é o que al final botas de menos. É tremendo, sí. Bueno, terminamos. Vou botar así unha preguntita ao aire deste que empezamos. Dámoslle un recado á afición, vamos a decir algo, vamos a mandar un recadillo. Que dicimos a afición? De parte dos xogadores que sigan enchendo o municipal, que é precioso xogar e ver o municipal cheo de nenos, de xente que apoia a Estradense, que vamos a intentar pelear hasta o final. Moi ben, vemos algo máis? No, eu vou un pouco polo que di Miguel, eu creo que é unha maravilla vir xa salir a cantar e xa ves media grada chea, e creo que na situación na que estamos nós vamos intentar hasta a última jornada pelear polo máis arriba que podamos, que estén aí para apoiarnos, porque creo que este ano sí que se pode conseguir algo moi bonito. Bien, vamos a ver si conseguimos. Sofrimos moito. O día do Gran Peña non foi o día de máis xente,
Ramón. E é impresionante. Sí, se meten Sí, sí. Ese día tamén estuve ben, pero... Bueno, ese día estaba agradable, xa. Sí, pero... Pasa que tampouco facía para Sí. que hubiese xente no outro lado, facía frío. Sí. Pode ser un día un pouco feo para ir, pero bueno. Bueno, pois... nada máis. Vamos a despedirnos. Esperemos que mañán haxa suerte. Que ti amenes, que ti marques gol. Bueno, estes días non pode, que está Mariño. Anima. E nos veremos desde fora. Eso. Y el bombo. Aprendemos un poquinho máis, a xente xa sabe un poquinho o que é a técnica, e se non, que veñan a vernos Efectivamente. en vivo, que é onde se aprende. E gracias por vir, e tanto esforzo para, sobre todo, José Ramón, que chegou tarde por motivos. E nada, vamos a seguir con isto un poquinho hasta que nos diga a directiva, bueno, xa chega, xa paramos, vale? Gracias por Adiós. Bueno.